con elas? Pódelas comer, o que non podes é intentar gardalas, porque non hai nin quitándolle o grelo vas a frenar o proceso ese, o sea, van a ir a grelo, tamén as podes plantar hasta que o grelo estea casi coberto e facer unha especie de calzots. Non vai a ser o mismo, pero podes facer como se fora unha especie de cebola grelada, tendo na terra, pero podelas comer tamén tal cual, non pasa nada, o sea, podelas botar á empanada, ao guiso, o grelo cómese da cebola, é máis, é tierno, tierno, ti incluso podes botalo no plato, picas o grelo todo da cebola, quedache como se foran anillos, porque é redondo e hueco, entonces valo picando así, e bótalo por riba do plato e cómelo crudo, non fai falta cociñalo, porque o grelo é a parte máis tierna, o sea, a parte máis blandiña sempre das plantas.